Un pode estar na cuestión pública sin pelearse con outro, facendo unha colaboración, facendo unha construción colectiva, non? Para facer ben para a xente, pero de forma inmediata e cercana. O sea, non estamos falando do que pasa en Afganistán, nin estamos falando do que pasa en Brasil, non. Estamos falando de aquí, cousas ben concretas que temos que resolver de ano en ano e que ten uns cartos precisos, un diñeiro concreto do que estamos falando. Non estamos falando de teorías, nin de ideoloxías, nin de cousas desas. Estamos falando de cousas ben concretas. Entón, eso é unha pedagogía que entra moi fácil en aquela xente que non quere estar nin en partidos, nin queren estar en líos de reunións, nin sei que. Non, simplemente vou traballar cousas moi concretiñas para a miña familia, para a xente que coñezco, para os meus fillos, etc. Eso un pouco por aí. Esa pedagogía é unha pedagogía, como diría eu, do consenso e do anti-peleas, o cual precisa tamén de que haya dinamizadores e que haya facilitadores do proceso.